Recén chegado da Dinamarca, Pablo da Pena, actual campeón do mundo de triatlón de longa distancia, foi recibido hoxe polo alcalde e os voceiros dos partidos da corporación no Concello de Pontevedra. Y nada, queremos felicitar a Pablo, que nos sentimos moi orgullosos del, animalo a que siga, en fin, facendo estes logros deportivos e poñendo tamén a Pontevedra no mapa. Pablo afirmou nesta xornada que aínda estaba aterrando tras a súa victoria en Dinamarca. Por ahora me está quedando esto un pouco grande, pero bueno, muy contento y ojalá que puedan venir máis resultados así. En relación a este hito multiesport que se celebrará en Pontevedra o vindeiro ano, Pablo dixo que non ten moita presión, alo menos de momento. Considera que claramente a presión caerá sobre Gómez Noia nesta competición. Hombre, pola miña conta será igual. Logo, por parte externa, sí que supoño que será un pouco máis afrontando coa presión de ter que gañar ou ter que estar arriba, pero bueno, a min a verdade é que o da presión nunca se me veu grande nin nada polo estilo, así que, bueno, non hai problema ningún. A parte, a presión non vai ir para min, senón vai ir para outro, así que non hai problema. En relación á súa maneira de adestrar, dixo que houbo algún que outro cambio nesta tempada. Pois pouco cambiou este ano as formas de adestrar, non? Un pouco máis, pois, a longa distancia son máis horas, máis, bueno, menos velocidade, pero si máis desgaste físico. E a verdade é que, bueno, este ano sí que, pois, no inverno, pois, escapei un pouco de aquí pola temperatura e todo, estive en Lanzarote metendo ali casi como unha cárcel, adestrando moitas horas e ao final, pois, todo o traballo ten a súa recompensa e finalmente, pois, aí apareceu o pasado sábado. Pablo da Pena lembrou esta mañá que correrá contra Gómez Noia na que será a súa próxima cita internacional, o vindeiro 28 de xullo en Praga. Tras esta carreira, no seu calendario figuran o Campeonato de España de Triatlón de longa distancia que se celebrará en agosto en Pontevedra, onde se probará o circuito do Mundial 2019 e o Europeo da especialidade que terá lugar en Madrid en setembro. Despois chegará a quenda de descansar e será a partir de entón cando Pablo da Pena se planteará dar o salto ao Ironman.